Ola a todos! Hoxe imos traballar o universo en detalle, enfocado para quinto de primaria. Ola, nenos e nenas! Hoxe imos coñecer o lugar onde vivimos dentro do universo. Algunha vez preguntáchete que é o universo? De onde saíron as estrelas? Ou por que hai día e noite? Hoxe imos descubrir que é o universo, que corpos celestes existen nel e como se move a Terra no sistema solar. Que é o universo? O universo é un conxunto de todo o que existe no espazo e no tempo. Materia, estrelas, planetas. Comezou co Big Bang, unha enorme explosión hai miles de millóns de anos. Cales son os astros principais? Pois temos as galaxias, que son grupos de estrelas e planetas, que nos vivimos na Vía Láctea. As estrelas son astros con luz propia. O Sol é a estrela máis próxima á Terra. Tamén temos os planetas que xiran ao redor dunha estrela e non teñen luz propia, como Mercurio, Venus. Tamén podemos ver os satélites que xiran ao redor dun planeta. A Lúa é o noso satélite natural. Vamos falar agora do sistema solar. Conta con 8 planetas que xiran ao redor do Sol. Ten planetas interiores, que son os 4 primeiros, e planetas exteriores. Estes están ordenados segundo a distancia ao Sol. Os planetas son Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Agora falando da Terra e os seus movementos, vemos dous movementos. O de rotación, que dura 24 horas e provoca o día e a noite. Podemos ver na imaxe que xira sobre si mesma a Terra. E por último, o de traslación, que dura 365 días e 6 horas. E este provoca as estacións do ano. Podemos ver na imaxe como xira alrededor do Sol. Falando agora da Lúa, que é o noso satélite natural, a Lúa non ten luz propia. Ten fases que cambian segundo a súa posición, como podemos ver nesta imaxe, e causa as mareas e participa nas eclipses. Hoxe aprendemos como é o universo, que astros o forman e como se move o noso planeta Terra. Grazas a estes movementos temos día e noite e as estacións. Agora xa estás preparado para a próxima clase, onde faremos actividades para seguir aprendendo sobre o noso lugar no universo. E xa para por fin acabar, por favor, antes de ir á clase, completa as 3 preguntas que che deixo no caderno ou na plataforma, para comprobar que aprendiches o máis importante. Moitas grazas!